O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida a un programa máis ao Recuncho dos Libros, o espazo cultural de Radio Eume no que percorremos a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. E como cada programa e como xa é habitual, estamos acompañados da súa responsable, Anabel Alonso. Que tal? Benvida de novo. Ola, benvidos a vos tamén. Ben, imos antes de comezar a facer o repaso habitual das vosas actividades, parándonos un pouquiño en dous aspectos, dous libros, dúas publicacións que nos queríades comentar. Sí, bueno, máis que dúas publicacións, dos autores, ¿no? Como a biblioteca intenta estar sempre un pouco, pues, apegada á realidade, temos nesta ocasión como dúas exposicións pequeniñas. Unha é para lembrar a José Mújica, que nos deixou hai poucos días. Temos un libro del que foi un discurso que deu nas Nacións Unidas en 2013, daquela todavía era presidente de Uruguai, e este discurso pues, vai un pouco na liña de defender, ou criticar máis ben as desigualdades sociais e defender unha vida máis simple, máis lonxe do consumismo, un pouco na liña que coñecemos de José Mújica, ¿no? É unha perda, a verdad, que é irreparable para a política mundial e un exemplo de coherencia pois que nos conmove, ¿no? E este libro, además, é un libro que é moi bonito estéticamente, moi pequeniño e tal, que nada, só ten o discurso, ten os comentarios sobre ese discurso de Dolors Camats e unhas ilustracións de Gudiri e nada, para quen se queda chegar un pouco ao pensamento de José Mújica, pues, nos parecía interesante. E logo tamén temos outro centro de interés dedicado a Eduardo Mendoza, que acaba de ser galardoado co Premio Princesa de Asturias das Letras. Nos temos na biblioteca bastantes libros deste autor, que además se caracteriza polo humor, por esa literatura non así, a veces desenfadada, a veces histórica tamén, e temos algún dos éxitos, pues, La ciudad de los prodigios, ou El misterio de la cripta embrujada, que moitos adolescentes tuveron que ler nos seus estudios de bacharelato, ou pues, El laberinto de las aceitunas, Sin noticias de GURB, que teñen todos estes libros como este punto fantasioso e ao mesmo tempo humorístico. É un escritor a recuperar, e aproveitando que lle acaban de conceder este premio, pois decidimos facerlle un recunchiño aquí na biblioteca. Pois moitas grazas, Anabel, por esas recomendacións, por eses centros de interese que nos ofrecedes estes días dende a biblioteca. E agora, se che parece, continuamos co percorrido habitual que adoitamos facer, comezando polo luns, no que sempre nos traedes novidades para esta semana, novidades para público infantil, pero tamén para público adulto, tanto en español como en lingua galega. Pois sí, traigos para o público infantil un libro de materia que me parece moi interesante, que se titula A historia de Galicia en 30 obxetos, de David Gesteira. E o que fai este libro é que vai como vai facendo fincapé en algúns obxetos que considera, e a través deles vai facendo como esa historia de Galicia. Entonces empeza como desde un biface prehistórico, non? Esta pedra tallada que foi o principio, digamos, da humanidade para a caza e para poder traballar e todo eso, e sigue pois ao longo desde obxetos reais que se atoparon a mellor nunha excavación ou todo eso, a obxetos simbólicos como unha adorna, por exemplo, no? Que permitiu pues, a pesca ou tal, ou un martelo e un cincel pensando en toda esa época dos canteiros e de tal, ou un lagar e a importancia do viño. Vai facendo así unha por algúns elementos que son moi típicos galegos, pois cruceiros, hórreos e tamén da cultura, no? E acaba xa
digamos que cerca da actualidade, no? Coa bandeira de Nunca Máis, e o que implicou, digamos, ese movimento na sociedade galega xa deste século, no do século XXI. Me parece interesante, moi o libro, nada, trae 4 cousas explicando para como funciona ese obxecto, que significou en Galicia, e creo que é bastante chulo de ler e además estéticamente é un libro moi chuliño e nada, está pensado para rapazas e rapaces a partir de 9 anos. Pois unha proposta, dende logo, que se sae do habitual, non? Que traigades libros de materia, pero que, como ti dicías, nos axudan a percorrer a historia de Galicia a través de obxectos para moitos moi cotiáns, pero que tamén incide en certos movementos políticos da actualidade, que iso tamén é curioso que se inclúa nun libro de materia, verdade? Sí, e además a importancia, porque a veces non somos conscientes do que implica un obxecto. O sea, un obxecto pode cambiar o curso da historia. A bomba atómica cambiou o curso da historia. Ou, yo que sei, a máquina de vapor cambiou o curso da historia. Hai determinados obxectos que son definitorios tamén de nós como sociedade, o cruceiro, a bandeira de Nunca Máis, ou un hórreo, ¿no? Que nos confiren como somos ou como nos comportamos en sociedade e nos fan diferenciar, e somos diferentes a outras comunidades por eses obxetos, ¿no? Entonces me parece, a verdad, unha cousa moi interesante e novedosa. Esta é a proposta en lingua galega para público infantil, e cal é a proposta en castelán? Pois a proposta en castelán nace de unha desiderata de unha usuaria, chamase Sistema de Inteligencia Ortográfica, en este caso traemos 2 libros de materia nesta ocasión, de Ramón García Guinarte, un pedagogo que crea este sistema, digamos, para acabar cos problemas de ortografía en castelán, dirixido aos rapaces e as rapazas máis pequenos, no? E é un método visual no que determinadas letras máis conflictivas como o B e o V ou o G e a iota ou se asimilan a determinados animais, bueno, determinados debuxos, e como eso construe máis facilmente na cabeza pois digamos como se escriben esas palabras. O pedagogo promete que coa lectura deste libro e sin querer e sin apenas esforzo, digamos que todas estas cuestiones ortográficas se nos van a meter na cabeza e vamos a ser capaces de aprender a escribir sen faltas de ortografía. Non seremos nosos que digamos que isto non pode ser así, pois se pode intentar. Bueno, sería un libro de lectura interesante para o público infantil, pero para moitos adultos tamén. Totalmente, o sea, podemos decir que está dirixido a todos os públicos. Ben, e pasamos agora ao público xa adulto, ás persoas maiores que visitan a biblioteca. Cales son as vosas propostas esta semana? Pois arrancamos con unha novela negra de Santiago Díaz que se chama JD. Santiago Díaz tuvo un éxito arrollador, aquí na biblioteca polo menos, con unha triloxía que tiña que eran las otras niñas, Indira, esta figura de esta inspectora Indira, ¿no? Que era protagonista destes 3 libros de Santiago Díaz, tuvo moito éxito. Esta novela se aparta xa desa triloxía, pero recolle parte dos personaxes que había neses libros. De feito, no último libro aparece este personaxe que agora é central nesta novela, que se chama JD, que pois, é un subinspector xitano e un pouco as súas peculiaridades como a súa procedencia, digamos, e a súa maneira de entender o mundo chocan a veces un pouco cos dos seus compañeiros. E a verdade é que esperamos que teña o mesmo éxito que tuveron as anteriores. Son libros moi doados de ler e dun experto que sabe ben como tocar esas líneas maestras do thriller, ¿no? Para manternos en tensión e interesados na novela. Para todos aqueles amantes, como dicías, deste universo composto por este autor, pues bueno, continúa, non? Con esa expansión, digamos. E a proposta desta semana en lingua galega? E a proposta desta semana en lingua galega é Conta Xerezade, de Suso de Toro. É a última novela de Suso de Toro, un pouco aproveitando que ademais estamos lendo no Club de Lectura Un señor elegante, que en breve, pues,
teremos a reunión, decanteime por esta novela que acaba de chegar á biblioteca. Bueno, a historia dunha muller que vai a un curso de creación literaria, de escritura creativa, e que digamos que con esas mimbres que atopa aí nese curso empeza a indagar na historia familiar propia, ¿no? Nos acontecementos que estaban aí agochados e dos que non sabía, ¿no? E digamos que unha reflexión sobre como a literatura te pode permitir encher eses valeiros ao millor familiares, no? Coa disculpa da ficción a veces, no? E bueno, vai un pouco por aí a historia, no? Digamos que é un libro casi metaliterario no que a literatura é tamén protagonista da novela, con este título tan suxestivo, con ta xerezade, no? Que nos leva a pensar nas mil e unha noites, no? E bueno, e que concorda un pouco tamén en certa medida co libro que estamos lendo, no que tamén se fala moito o sea, no que o propio autor, digamos que toma a primeira persona para contar como vai construindo o sea, nos conta a novela ao mesmo tempo que nos vai contando como construe a novela. Entonces, bueno, me pareceu que podía ser interesante, aparte de que Suso de Toro evidentemente é un clásico xa da nosa literatura. Sí, un clásico contemporáneo que nunca está de máis, que eu mesmo lembro que na miña época do bacharelato se nos recomendaba a lectura de algún dos seus libros. E bueno, unha proposta dende logo diferente o que dicías ti, non? Esta metaliteratura que tamén se ten dado en outras artes, pois o metacine, o metateatro, pero que nesta ocasión tamén nos amosa ese proceso creativo do autor para desenvolver a obra, non? Eu creo que o proceso de creación de calquera tipo é un tema moi goloso para os artistas. E, bueno, eu personalmente, a mí é que me encantan as películas, as novelas que falan sobre o proceso creativo, me parecen super interesantes. E creo que a veces ese proceso ao mellor é un pouco unha obsesión dos artistas, e entón por eso o levan ás súas producións. A verdade é que eso, conta xerezade, bueno, aínda non a lim, pero ten unha pinta estupenda, e Suso de Toro, o que falabas ti, moitas persoas xa o leron por obrigación, por obrigas, estou segura, pero que o sea, me recordo a época na que todos líamos Polaroid ou Tic Tac, no? No seu momento foi un autor, además rompedor dentro da literatura galega, e me parece moi interesante seguirlle a pista. E tamén ten esta outra faceta de articulista e de escritor de ensaio que tamén é moi interesante. Pois aí queda esa proposta de novidades por parte da biblioteca para esta semana. Continuamos percorrendo a semana, pasamos ao martes, que é o día que lle dedicades á banda deseñada, é o martes de cómic. Pois sí, traigos nesta ocasión en Martes de Cómic un cómic infantil, un cómic dirixido a nenas e nenos a partir de 6, que son as historias de Narval e Medu. Temos varios títulos desta serie, e é outro bestseller da biblioteca, un libro que ten moito préstamo. Os protagonistas son un narval e unha medusa, que son Narval e Medu, e digamos que é un cómic dirixido aos máis pequenos, que ten como unhas viñetas moi simples, con textos en letra mayúscula e non moi grandes, digamos como para iniciar ao público infantil no mundo da banda deseñada, e moitísimo sentido do humor, e a verdade é que son, o sea, teñen moito éxito na biblioteca. Moi ben, pois moitas grazas como sempre pola vosa recomendación deste cómic tamén tan chulo, moi ben ilustrado, e como ti dis, non, apto para que as crianzas se vayan interesando polo mundo da ilustración. Continuamos con este percorrido semanal e pasamos ao mércores de Entreversos. Sí, imoslle dedicar este mércores a María Lado, xa que hoxe mesmo vamos a ter a María Lado na biblioteca este mércores, facendo esta charla que xa anunciábamos a semana pasada dentro do programa das Letras Galegas, a charla sobre o mundo das cantareiras e das mulleres ás que lle adicaron as letras, e entonces queríamos destacar, digamos, a súa faceta como poeta. Temos bastantes libros na biblioteca de María Lado, además temos tamén o libro en colaboración con Lucía Aldao, Ninguén morreu, de ler poesía,
e é unha poeta que nos encanta. Xa estuvo na biblioteca en algunha ocasión facendo algún espectáculo con Lucía Aldao, neste grupillo que forman que se chama Aldao Lado, que son super divertidas e que abordan a poesía desde un punto de vista moi festivo e moi ocurrente, e entón pensábamos en centrarnos un pouco nela, xa que vamos a ter a ocasión de tela na biblioteca hoxe mismo, o sea, este mércores falándonos das letras. Recomendovos que non deixedes de botarlle unha ollada ao Facebook da biblioteca este mércores, porque vimos colgar un dos meus poemas preferidos do mundo mundial, que é un poema de María Lado que se chama Cookie, o osiño que está colgado na trandeira polas orellas, e no que a protagonista do poema se pregunta se non lle doerán esas pinzas a Cookie. E é maravilloso ese poema, e o vamos a compartir este mércores no Facebook da biblioteca. Unha oportunidade sen dúbida imperdible, porque pois non todos os días podemos compartir da man da autora, neste caso de poesía contemporánea galega, pois non as súas impresións, as súas opinións, e logo aquí, como ti ben dís, poder achegarnos á biblioteca e afondar nesa obra. E dende logo eu tamén recomendo que toda a xente que non coñeza nin a María Lado nin a Lucía Aldao que as vai a ver, se pode, con eses espectáculos digamos, bueno, poéticos, humorísticos, pero que dende logo que non deixan indiferente a ninguén e que son bastante críticos en moitos aspectos, pero sempre abordan todas as súas contadas, por así dicilo, con moito humor e con moita retranca e moita intelixencia. Son maravillosas. Podedes atopar en YouTube algúns cortes destas actuacións de María Lado e de Lucía Aldao, e son maravillosas. Nos eso, tuvemos a sorte de telas aquí na biblioteca nunha ocasión polas Letras Galegas, e de verdad que é un espectáculo super divertido, que reflexiona sobre a lingua, o sea, non é un espectáculo baladí tampouco, o sea, reflexiona sobre a lingua, sobre a sociedade, sobre a política, e é totalmente e altamente recomendable. Pois moitísimas grazas por esta recomendación desta poesía galega, desta autora galega contemporánea, que ademais imos ter a sorte de ter aquí. E continuamos camiñando pola semana e chegamos ao xoves. O xoves no que sempre facemos algunha actividade para os nenos, pero neste caso pois descansamos porque é festivo para os traballadores municipais. Pois si, este xoves é Santa Rita, e entonces nos tomaremos un día de descanso todos os que traballamos aquí no Concello das Pontes. E seguimos pola semana e pasamos ao venres. O venres no que falamos, neste caso, da autora do mes, e tamén sempre falamos de algunha obra que está dedicada ou está relacionada co noso concello ou coa nosa comarca. Sí, bueno, continuamos coa autora do mes, que xa faláramos a semana anterior e anterior máis, Marilar Aleixandre. Vamos a pararnos ahora esta semana no seu aspecto de escritora para a literatura infantil, para rapaces e rapazas, con un libro, A Expedición do Pacífico, que no seu momento foi premio Merlín e tamén premio da crítica en 1995. Un libro de aventuras que conta a historia dunha nena de 12 anos, Emilia, que se agacha e vai agachada nun barco facendo parte dunha expedición científica que vai explorar o Pacífico. A acción se desenvolve no século XIX e xunta estes temas tan queridos por Marilar Aleixandre, como son a ciencia por un lado, o feminismo, é dicir, esta protagonista valente e independente, se fala sobre a polémica entre o darwinismo e o creacionismo, sobre a evolución, moi interesante, que ela, claro, como bióloga, pois coñece ben, e entón me parece como que reúne moitas destos aspectos que lle gustan a autora, ¿no? E no seu momento foi bastante celebrada, e eso, ademais, unha novela entretenida de aventuras que, aínda que é para público infantil xa adolescente, podría ler perfectamente calquera persoa adulta disfrutándoa totalmente, vamos.
Bueno, comentaste o debate entre o darwinismo e o creacionismo que parece froito de algo fantástico ou novelesco, pero que desgraciadamente segue vixente en sociedades tan aparentemente avanzadas como a norteamericana e que mesmo estamos vendo debates que poden ser tan xenciais con isto como o terraplanismo, así que está bastante máis de actualidade do que desexaríamos. Sí, eu creo que a cuestión está do creacionismo, do deseño intelixente, que é unha variante do creacionismo. Eu que son un pouco aficionada a estas cuestiones antropolóxicas, pois dá moito de sí, e hai veces que nós, desde a nosa visión europea, nos parece que hai determinadas cousas como que están superadas e ao mellor non é tanto así, non? En todo caso, se está empezando a dubidar de moitas cuestiones científicas sin máis argumentos que os que pode dar unha determinada fe, unha determinada moral, cousas que non son comprobables e que non son, digamos que o método científico polo menos digamos que se somete a proba continuamente. Pois daquela teremos que animar a xente a que lea máis libros de ciencia. Pasamos agora a esa sección, como dicía, na que lle adicamos sempre un espazo a unha publicación relacionada ou ben coa nosa vila ou ben coa nosa comarca. Na nosa vila, de que falamos hoxe, Anabel? Pois na nosa vila quería dedicarlle falar dunha publicación publicada polo Museo Etnográfico, porque xustamente este fin de semana pasado foi o Día dos Museos. Entón vamos a aproveitar, digamos, esa efeméride, unha para convidar a toda a veciñanza que se achegue aos museos dos que dispón o Concello das Pontes, ou que temos aquí, como pode ser o Museo Etnográfico, como pode ser o Museo da Mina, o Museo de Sá, que ten todas estas pezas que son maquetas das antiguas máquinas que había na mina, que aproveite para achegarse aos museos e celebrar o día dos museos. E traigovos un libro que publicou o caderno do Museo Etnográfico Montecaxiado, que nesta ocasión se fala sobre os zapateiros, sobre o oficio, sobre as persoas que se dedicaron a eso nas Pontes. Trai abundantes fotografías dos zapateiros e das familias, que un oficio que probablemente está completamente desaparecido, aínda queda algún zapateiro que fai algún amaño, pero que en xeral xa só quedan zapaterías, pero non zapateiros, e claro, explica un pouco a historia destas persoas que se dedicaban a isto, pero tamén trae imaxenes de como se facían as cousas, e no propio museo teredes ocasión de ver, si vades, as pezas, a máquina, digamos, os utensilios que usaban os zapateiros para fabricar os zapatos. Sí, este tipo de publicacións e estes traballos que fan os museos, como é o caso do Monte Caxado, non, de recuperación deste tipo de oficios, e que tamén tan característicos foron en Galicia de determinadas rexións. Venme agora a cabeza, por exemplo, os safiadores en Ourense, que ao final acabaron converténdose case nun símbolo da cidade ou da provincia, pero que lamentablemente outro tipo de oficios non tiñan a repercusión ou a importancia que agora se lles dá, e foron caendo en decadencia, e quizáis é unha boa maneira de reivindicar esa memoria e ese oficio que ao mellor era característico máis desta comarca. Sí, digamos que a evolución da sociedade fixo desaparecer moitos oficios tradicionais porque ahora vivimos dunha forma diferente, ¿no? Pero está ben lembrar que todo se fai, que non aparece da nada nas tendas, ¿no? E de que sempre hai alguén que se dedicou a eso de forma artesanal previamente. E creo que además os zapateiros eran como, ou teño eu a memoria, da que non sea tan bella, pero teño esa memoria aí por exemplo, de que diante de casa miña abuela había un zapateiro que tamén era un sitio como de reunión, ¿no? Estaban ali os zapateiros traballando, e había ali ao mellor varias persoas de tertulia con eles, e digamos que todos eses traballos tradicionais traían aparellado outra cuestión social que hoxe, ao mellor, os nosos oficios non teñen.
Ben, pois aí queda ese petisco de historia da nosa vila e, como sempre, agradecerche a túa dedicación e a túa compaña e que construas semana a semana este espazo de cultura en Radio M. Moitísimas grazas, Anabel. Nada, gracias a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.